O crecente número de poboación inmigrante que reside en Ribeira incrementou notablemente a demanda de cursos de español para mellorar as competencias no noso idioma. Por esta razón, as entidades que viñan impartindo estes cursos, o Departamento de Servizos Sociais, Cáritas, Cruz Vermella e o IES número 1, sumaron esforzos para realizar unha oferta conxunta que dará servizo a case 100 de persoas. Todas as organizacións que estaban dando clases de curso de español nos unimos e a experiencia foi tan boa que este ano estamos recollendo os seus resultados. Son organizacións como Cruz Roja, Cáritas, os Servizos Sociais do Concello de Ribeira, o Instituto número 1 e os 4 que estábamos dando estas clases por separado, os concentramos aquí no número 1, baixo a dirección de María. Este ano o Instituto ten unha profesora mandada pola Consellería debido ao gran número de alumnado. Os alumnos dividiránse en 3 niveis, dende básico ata avanzado, en función dos coñecementos previos que manexen do español. Temos diferentes grupos este ano, xa que hai moitísima demanda de alumnado que ten esta iniciativa, non, de integrarse, de aprender español. Entón temos diferentes niveis. Temos o nivel 1, que xa sería máis para acadar esa alfabetización e aprendizaxe da letroescritura. E logo teríamos diferentes grupos, pois os que non saben español, os que xa saben un pouquiño, e logo un nivel un pouquiño máis avanzado, que xa para practicar, digamos, as 4 destrezas básicas. Nada, esperamos que con esta iniciativa pois haxa unha maior inclusión e que poidan desenvolverse no seu día, non? Que realmente o que se pretende con isto é que podan facer rutinas diarias. Cada grupo recibirá 3 horas semanais de formación dende outubro a xuño. A inscripción permanecerá aberta durante todo o curso, polo que poderán ir incorporándose novos alumnos en función da demanda.